O Concello de Ribeira adxudicou por 1,1 millóns de euros a reforma integral da Praza do Centenario, que comezará nas próximas semanas. A UTE, conformada por Prace e Xac, será encargada de dar forma a este proxecto, que cumprirá unha dobre función. Ademais de rematar cos problemas de filtracións que rexistra o aparcadoiro do Centenario, favorecerá a mobilidade entre as principais prazas do casco urbano, contribuindo á dinamización comercial da vila. Establecer un eixo de mellorando a fluidez peonil que hai entre tres prazas, despois explicará Ángel máis isto polo miúdo, onde pretendemos gañar esa mobilidade peonil entre a Praza do Concello, Praza do Centenario, Uxío Novoneira e Praza de España, mellorando tamén a calidade do propio comercio e a seguridade para as persoas, rapaces que poidan moverse por ali, non? O proxecto contempla a creación dunha plataforma única no cruce do Centenario e Uxío Novoneira na rúa Miguel Rodríguez Bautista. Neste treito regularase a circulación con semáforos nas horas de maior tránsito. Non se trata tanto de peatonalizar, de quitar os coches e poñer os peóns, darse espacios peóns, sino intentar que a ocupación dos vehículos sexa aquela que sexa necesaria para uso cotidián e ao mesmo tempo esa ganancia darlle aos peóns porque realmente aí se cualifica un pouco a vida social, a vida comercial e a vida das cidades, non? No que respecta á Avenida da Constitución, adotarase unha solución similar, aínda que priorizando o uso peonil, co que se creará unha especie de adro carón do auditorio. A reforma non só inclúe a Praza do Centenario, senón tamén que vamos a gañar como un espazo de adro diante do Auditorio Municipal. É unha rúa moi estreita, na Rúa Besadas, que actualmente non garante accesibilidade, despois de sair ou entrar no Auditorio Municipal queda escaso ese espazo e, por tanto, vamos gañar aí como unha especie de praza para que as persoas que acoden ao auditorio poidan tamén facelo de maneira segura. Tamén se facilitará o tránsito peonil dende a Rúa da Feira cunha senda ata o auditorio. O parque infantil unificarase nunha única zona de xogos e gañarán protagonismo as zonas verdes. As obras, que comezarán nas próximas semanas, teñen un prazo de execución de 3 meses.